No proxecto comunista, Karl Marx dice con clareza: é a abolición total da propiedade burguesa e non a dos proletarios, pois só posúen pobreza. Isto era o que escribía Karl Marx no Manifesto Comunista lá polo século XIX, debuxando as liñas mestras dunha sociedade comunista que estaba inda por nacer, inda por virse. Dicir que Karl Marx era socialdemócrata é como dicir que Nietzsche era vitalista. O sea, é unha perogrullada e algo totalmente ridículo. Dito isto, o domingo foron as eleccións. Se ven que é bastante dramática a resolución, o PP volta a seguir gobernando, da igual todas as políticas as tanatopolíticas que levou a cabo durante este tempo, semellan que o electorado deu igual a corrupción, o tema das escoitas, o tema dos papéis de Panamá, parece que eso non afecta, porque afecta máis o medo, non tanto o medo ao cambio, senón a falta de seriedade en propostas que a oposición traía consigo. O PSOE é máis preocupado de non perder a súa segunda posición, é como se xogas unha final e tes medo que o terceiro volte a ser clasificado para esa final, e un Unidos Podemos máis preocupado de quedar ben en Cámara que de dar un proxecto consigo. É dicir, os tumbos que se ven botando dende a celebración das eleccións europeas ata este domingo son terroríficos, é dicir, falouse da abolición da escola concertada, non, ya non, eso non lo vamos a tocar. O tema da República quitouse de medio para decir que el Papa estaba cercano a nuestro discurso. Falouse, botáronse flores coa Guardia Civil, co Exército, cun dos discursos máis fachas e rancios que levamos presenciado no Reino de España nos últimos 35 anos, que é o da patria española, la gente es mi patria, que xa o dicía Primo de Rivera ou Legú. O sea, é unha volta para atrás cavernaria e case que cuaternaria. Já non falar do tema este dos cromos de fútbol, do programa de Ikea, da igual, o preocupante é que non había propostas reais para levar a cabo o cambio. E a xente apreciou, a xente non somos parva, e apreciamos todo iso, que se trataba máis como unha especie de rebaixas da política que de algo serio. En Galiza pasa algo moi semellante con En Marea, pero de outro xeito. O 20 de decembro viña a registrar ser a segunda forza no espectro político. 6 meses máis tarde perde 25.000 votos na provincia de Pontevedra. Curiosamente, canto máis se dan a coñecer as caras, máis se retrotrae o electorado a hora de dar o seu apoio, e na provincia da Coruña perde 30.000 votos para un total de 70.000 votos perdidos en tan só 6 meses. Dá bastante medo, non? Porque a provincia da Coruña é a que rexistra os gobernos da rebeldía en Ferrol, A Coruña, Compostela. Curiosamente se identifican as caras de Xulo Ferreiro ou de Martiño Noriega co proxecto de Marea, o sea, é dicir, se sabe o que se está votando e máis ou menos a quen é cercano. É un castigo municipal tanto o goberno de Compostela Aberta como o goberno de Marea Atlántica. Iso está por ver, sería bastante perigoso facer esa extrapolación, pero está claro que o convencemento brilou pola súa ausencia. Agora onde nos atopamos, que no mes de outubro aquí no país vai haber unhas eleccións, se semella que Feijóo está en condicións de voltar a revalidar a súa maioría absoluta. Cal é o problema da esquerda? Que o seu proxecto ilusionante no último ano e medio, pois semella que autoderrotouse, por dicirlo de algún xeito, por non querer escoitar as críticas, por non querer escoitar a xente que está dicindo, mira, por ese camiño Cecais non deberíades de ir, estades decepcionando o vosso electorado, non se quixo escoitar, se seguiu para adiante, en plan, caballo grande ande no ande, este é o resultado. É un resultado que probablemente se a campaña durara máis, irían a menos os votos. É moi probable. Entón, o problema que temos agora é bastante serio, porque alén de bonitas frases de sonreír, hai marea, hai que votalos e todo iso, que necesitamos é un proxecto de país. Necesitamos propostas que teñan que ver cunha verdadeira lei da vivenda, propostas que teñan que ver con que facemos coa sanidade cando a institución traballo está reducíndose, está baixando, temos que manter unhas cotizacións de seguridade social cando a empleabilidade que está vendo está nun valor por embaixo das cotizacións que se van ter que pagar, a desertización do país, xa non é con tanta xente marchando, é co abandono destes núcleos tradicionais rurais e o que conleva con elo, a economía do sector primario. E a que non vai por aí, semella que pensar en política é algo negativo. E, bueno, este está sendo a retribución que tiveron do electorado, un electorado que, por sorte, en do 15M aumentou o seu listón de exixencia política, non lleva de calqueira cousa, non lleva de calqueira frase baleira, senón que necesitamos algo máis, necesitamos, sobre todo, valentía política, ver a xente que está disposta a loitar por aquilo que nos está dicindo que hai que loitar, e non simplemente gente que se entrega a sair nun plato de televisión na sexta, a sair en 4 medios, 4 fotitos e pouco máis. Non, iso non é política.
Iso é outra cousa, iso ten un nome claro, chamase marketing, é o marketing do capitalismo que se nos foi insertando no últimos séculos, se me descoido. Co cal, no mes de outubro, pois bueno, probablemente nos próximos días veremos unha especie de autocrítica light a que estamos tan acostumados aquí na política galega, sen chegar a decir realmente, mire, me equivoqué, nos equivocamos, sentímolo e vamos a iniciar outro tipo de procesos e de proxectos que realmente trae unha resposta política á necesidade. Sei que existe esa necesidade, iso tamén vai haber que analizarlo moito, co tema do percibido, do sentido, do vivido, e que sexa algo real, e que non pode ser que unha campaña política xire en torno a insultos ao presidente do goberno, hai que votalos porque se o PP goberna é porque hai xente que o vota. O problema non é a xente que vota o PP, é a toda esa xente que non consigo convencer para que vote unha alternativa política real e que poida dar un cambio a toda a barbarie de vida que nos están obrigando a vivir.